O Goberno de Boiro traballa na aprobación do Plan Parcial de Barraña, grazas ao que se poderán construir 900 vivendas. Con esta acción, o Executivo busca fomentar o crecemento demográfico. Esta mañá, o alcalde de Boiro, José Ramón Romero, e o tenente de alcalde, Luís Ruiz, afondaron nun dos proxectos máis relevantes nos que está a traballar o Executivo Municipal, a aprobación do Plan Parcial de Barraña para contar con máis vivenda. Grazas a esta iniciativa, habilitarase a construción de 900 vivendas no núcleo urbano para favorecer o crecemento demográfico. Prende unha superficie total de 140.000 metros cuadrados, logo de axustes, nunha das zonas máis privilexiadas do noso concello e me atrevería incluso a decir que de toda Galicia pola súa cercanía ao mar e pola súa cercanía ao casco urbano. Para situarnos, estamos a falar do ámbito comprendido entre a Avenida da Constitución e a Rúa do empresario Jesús Alonso Fernández. Estamos habilitando as ferramentas para que se poida facer uso deste espacio, deste solo tan privilexiado agora que tanto se está a falar de vivenda, tanto a nivel do Estado como a nivel da comunidade autónoma. Bueno, pois Boiro non pode perder esta oportunidade. Xa que será sinónimo de crecemento para Boiro, Ruiz recordou que a construción de vivenda foi un motor económico do municipio e pode volver a selo no futuro. Creemos que pode ser unha oportunidade de negocio que axude a medrar ao noso pobo e tamén a medrar aos nosos veciños, e por iso estamos dando os primeiros pasos, poñendo as primeiras ferramentas para que se poda facer uso deste ámbito. Este proxecto implicará un antes e un despois para Boiro. Que ca posible creación de 902 vivendas nun entorno único como é a Praia de Barraña, en primeira línea de praia, cun paseo marítimo increíble. E, bueno, este é o último paso para empezar xa co proxecto de urbanización. A intención deste Goberno é que dentro deste ano, principios do ano que ven, ese proxecto de urbanización quede definitivamente aprobado. E, bueno, a verdade é que, como dicía antes, pois estamos contentos por darlle o pulo que necesitaba este proxecto. A ordenación do Plan Parcial, que levaba parada dende o 2013, recuperouna o Goberno Socialista no 2019 e agora quérense dar os últimos pasos para que sexa unha realidade. Neste momento carecemos de vivendas para uso residencial. Con isto vamos a cubrir a oferta que hai nestes momentos, e tamén seguimos traballando na ampliación do polígono industrial, onde estamos dando camiños firmes. Creo que son dúas bazas importantes que levamos traballando moito tempo e que estes últimos anos van a ser unha realidade, non tanto a creación de vivendas como a ampliación do polígono industrial, e seguimos apostando pola creación de emprego, facendo funcionar ese centro de formación e viveiro de empresas. 3 piares que definiu de básicos para que Boiro supere os 20.000 habitantes. O proxecto de urbanización contempla non só a construción de 902 vivendas, das cales 108 serán protegidas, senón que tamén se crearán 2.817 prazas de aparcamento. Os usos que se contemplan son tamén o hoteleiro, comercial, sanitario ou de oficinas.